sabes toda la historia. Bueno, vamos a presentar entón a obra deste ano. Titúlase Os pintores non teñen recordos. Vale? É unha obra de Darío Fo. Darío Fo foi premio Nobel de Literatura no 1997. É un autor, dramaturgo, actor italiano premiado en todos os lugares do mundo, e esta é unha das súas obras, das súas pequenas obras de teatro, comedia, que fixo nos seus primeiros anos, vale? Esperamos que disfrutéis, por favor, apagad os teléfonos móviles, que ainda que sexa unha festa, isto é para vos. Entón, intentamos manter un pouco o silencio, vale? E pedimos ao universo que funcionen os micros, porque sempre parece que funcionan e logo pasan unha vez que pasan. Se hai un poquinho de silencio e un poquinho de concentración, durante unha horiña, pois disfrutaré dela máis. Vale? Moitas gracias. E o do café a media taza. Pois que restrinxa, que restrinxa. De tanto restringir, a pobre Virxil só quedou de esa moneca de cera. Ai! Tranquila, señora Salón. Había sentido se fixesen de los cromos. Non, se está louco é porque a mí todo rico me fai dano. Ou se fixesen unha estampilla. Que era peor, unha estampilla. Fixerse en unha estampilla podería ir de man en man. Polo do tío. Por favor, Pola falsa moneda. por favor, non respeta ao xente. Que falta de decoro. Foron falar os decoradores. A Virxilia había de gustar que estivésemos de broma. Como era ela, unha bromista. Pero en de semana lle faltou respeto a ninguén. Se despedirse da cama é un ultraxe e fastidioso é poñerse traxe, eu aquí a Ardamar digo que a súa verdade admiro. Olé! Por favor, señor... Bueno, bo día, señor Mariano. Señor Mariano, bo día. Ai, bo día dir eu tamén.
Bo día levante porque non hai poniente para que teña diante mulleres a que entrabar co dente. Requete olé. Ai, olé. Por favor, señor Mariano. Señor Mariano, por favor. Epa, cada un que vai onde lle corresponda, porque eu máis tarde non penso recoller a mesa. Ten razón. Eu xa tiña que estar na oficina. É unha clase, abriño. Chao, Mariano. Ata logo en casa. Oje, boas mozas. Eu vou ao cuarto a recoller unhas cousiñas antes de marchar á rúa. Vai. E nós temos que marchar ao museo. Ao museo nós temos que marchar. Dinlle un retoque á muñeca se son tan amables. E o señor pase mataza. Quieto parado, menda lerenda, que non rematei o almorzo nin a merenda. Non nos facemos retoques, don Honor. Nos restauramos, Perdonen os tres, en distinto e diverso grau, pero por favor, restauren a muñeca. Hai que darlle no colorete un pai número 3. E pai número 3 no colorete. Iso é, E restaurar o peiteado tamén. iso é. Fáganos se son tan amables. Precisamos material. Habemos de ir ao museo. E tan asiña como as nosas obrigas o permitan, habemos voltar para marchar novamente. Temos que ir ao museo. E para voltar novamente, e tan axiña como as nosas obrigas o permitan, habemos voltar. Temos que ir ao museo. Precisamos material. Iso é, Iso é. iso é. Iso é. Sei que non rematamos o café. Seca, se cadra, quizáis, mesmo pode ser. Por dalle. Vostede pode ir recollendo e fregando que eu xa me apaño só des que andaba en Tacatá. Eu non gosto de deixar a miña muller con descoñecidos. Nin esa moneca é a súa muller, nin eu son un descoñecido. Ben o sei. Ai, Non ben o vaya- sei. Non vaya a ser que lle dé un mal aire na seta, porque eu me retrase máis que a xustiza para os pobres. Tranquilo, que vou traballar. Por fin traballar. Sí, no meu cuarto. Ainda non me tumbei esta noite sobre todo os plegues das sabas. Vai. Vai, home, vai. Xa vai. Xa vai. Quen é? A pintora, señor. É aquí onde tiñamos que vir. Non si? A verdade, eu non esperaba pintoras, senón tapiceiras. Para que? Como que para que? Pero vostede non é tapiceira, non é? Ai, eu iso non o sei. Iso teño que preguntar á miña xefa. Moi ben, onde vai a súa xefa? Xa ven. Agarde aquí, que agora ven. Con permiso, sí. Con permiso. Por fin. Esa señora que vai na outra punta da escaleira díxome que é vostede a xefa. Sí, son a xefa. Tamén son tapiceiras. Te seguro que Sacamándula lle dixo que non. No, díxome que... Ah, sí? Non me dixo nin que sí, nin que non. Pois é que sí. Mire, suxeito un momento aquí a escaleira. Ande, veña, que teño que dicirlle un par de cousas. Oiga, Ai, pero por favor, usted que fai? Si eu nunca na vida tiven que levar unha escaleira. home, pois non é tan difícil. Por suposto, non hai que pensar que é unha escaleira. Senón, xa se empeza a decir iso de
Caramba, como pesan estas escaleiras. Ande, vaya indo, que teño que dicirlle aquí un par de cousas a esa. Agora. Deixa de estar aí. Que lle fuxer dicindo ao señor? Pero xa non lle dixen nada. O señor preguntou se éramos tapiceiras e eu non sabía que contestar. Ah, non sabías. Pero cantas veces che teño que repetir que para calquer traballo que pidan hai que decir que sí, que sabemos facelo. Pero tapiceiras, se non sabemos. Ah, e pintar sí. Ai, pero que cara tes. E ademais, para un traballo que temos na semana, vas ti e pos pegas. Ai, non lle sei. Quen sabe? Poida que, se cadra. Vale, non te anoxes. Direille que sí. Onde vai o señor? Na outra punta da escaleira. Toma, veña, que agora mesmo falo con el. Sí, pero bule, ele é un mes fora do texto. Benvido. Falei ca xefa. Dixo que sí. Oiga, pero non é mellor que axusete vostede. Ai, sí. É mellor sí. Perdoe, perdoe porque... Perdoe. A ver. Pois daquela, xa que son tapiceiras, hai que descolgar esas dúas cortinas e sustituílas por outras dúas que llevou a amosar. Aínda están na peza, pero espero que vostedes a sepan cortar. Pois claro, nós sabemos de todo. De todo. Oiga, e esta escaleira tan longa, pensa que collerá aí? Pois, se fai falla cortámosle fora, pero eu creo que atravesada colle. Claro. Vostedes saben máis desto. Comprenda, eu afortunadamente nunca tiven que facer traballo físico. A posición social. Sí, xa me decatara, sí, polo aspecto, o reloxo, a roupa e a casa. Por certo, yo a presuposto, canto me vai cobrar por esas dúas cortinas? Os tempos mudaron. E a verdade, eu non dispoño de moito. A máis, desde que quedei viudo... É viúvo? Sí. Eu tamén. Tamén é viudo? Sí, non, sí, viúva, sí. É a buscar a vida. Ai, que malo é quedar só. Espero que me sepa comprender e que me faja un bo prezo. Ai, sí, pero no do prezo ten que falar ca miña xefa. Tamén é viuda? Non, ela non. Que mágoa, que che me había de entender ben millor. Pero seu home sí. Como seu home? Pero cando finou? Si hai pouco que estaba aquí e non semellaba estar mala. Non, o seu home é viúvo, pero da primeira muller. Ela non ten nada que ver. Pero xa verá que no do prezo han de estar de acordo. Mire, con permiso, sí, deica logo. Deica logo. Señora Salud, pero vostede non estaba no seu cuarto. Que fai, don Honorio? Que fai con esa escaleira? Non yo sei, eu sei por cartos para pagarlle o mes. Que saiu? Cando? Hai un pouquiño, estaba vostede a falar coas pintoras. Eu non a vi. O caso é que ao voltar, unha delas pediume que lle suxeitara un minuto. Preguntou onde estaba o baño e marchou. Tampouco a vi. Ai, o caso é que tamén dixo
resultado deste mes. Tampouco era tanta presa, muller. 2, 3, 4, 5... Aquí faltan 30 pesos. Pero como? Non foi sempre así. Foi, pero todo subiu. Os axustes, os redondeos, a gasoliña. Tuvemos moitos gastos. Vamos, habemos de telos. Chamei a mellor empresa. Quero que esta pensión sea a mellor xoia da ciudade. E os tempos non van tan ben como din, ni moito menos. Pero se está moi bonita así, eu non faría moitos gastos. Eu resido aquí porque me leva a cando eu era unha rapaz, cando vivía no pobo, na época daqueles primeiros amores. As lembranzas adoitan a ser tristes, pero teños deixado. Non diga iso, non é verdade. As lembranzas son os momentos ledos que atan a vida. Ou é o que me pasa a min, que vivo realmente solo de lembranzas. Ás veces, hasta me dá medo abrir as fiestras, porque algo do que ainda vive na habitación, teño medo se sale voando. É por eso, non abro as fiestas. Xa se nota. Xa non recordaba. Semella que está aí vivindo. Ai, a verdade é que saiu cuspidiña. Va ser un maniquí de cera é impresionante aquel que ten da difunta da súa muller. Desgraciadamente, só é un maniquí. Pobre Virxilia. Usted recorda cando sentaba aí? Era o seu sitio preferido. E agora xa non está. Só está nas miñas lembranzas. Ás veces penso que siga a ser ela. Collo-a, sento nos meus ollos, falo horas e horas, volvo atrás no tempo, e mesmo semella que me escoita, o mesmo que me contesta. Ai, que feliz era esta casa, Dios mío. A máis leda da ciudade. En certo modo sigue a ser. Ai, Caramba! Que baño tan bonito teñe! Eu íame de vacacións a un baño como ese. Ai, perdoe, sí, é graciña, sí. En fin, señor, dígame o que hai que facer e comenzamos de seguida. Perdón un momento, que vou ca señora ao cuarto, nun instante xa estou con vostede. Vaya. Pase, señora Solouco, pase. E agora onde metemos isto? Otilia! Otilia, entra! Ei! Xa o sabía, Esta marchou. Perdón. Esta escaleira ten... Ei! Agarda! Onde está? Sí, agarda, onde estás? Onde queres que este? Aquí, no meu sitio de sempre, en riba da escaleira. Non pode ser. É que non se pode ser tan imbécil. Pero que faz aí na punta? Baixa! Non baixo! Se me va a rifar, eu non baixo! Que non te rifo, veña, baixa! Sí, non me rifas, pero ben sei que despois vos para a cara! Veña, non sexas parvo! Baixa! Que non? Que me por mala cara e veume unha mágoa e apaga a luz! Dese xeito non te vexo! A luz? Estás tola! Veña, non sexas cría! Baixa! Non! Se non me apagas a luz! Vale, daquela apagua! Pero, que estás facendo? Non te movas así, Nugallá! Espera que prenda a luz! Ai.
pero... Agarda, socorro! Pero manchaste. Ai! Socorro! Ai! Fiada. Ai! Ai! Esta quen é? Que quen é esta? Estaba aí arriba contigo. Non? Perdoe, señora, mire. Mancouse. Ai, meu Deus, o que faltaba. Vamos, vamos, que non foi nada. É máis o susto que outra cousa. Se só foi un golpiño de nada. Ai, Marilo, que a matamos. Matásela a ti. Déixame ver. Ai, Pero mira que poñerse debaixo dunha escaleira. Si xa se sabe que trae mala sorte. eso. Conmoción cerebral. Ai, mamá. Non hai nada que facer. Non ves? Si xa está pálida como se fose de cera. Ai, e agora que facemos? Temos que fuxir. Olha que despedida. É que gañas. Saben que estábamos aquí e collenos na caixiña. Ai, ai. O caso é que... Non sei, pero... Ti coñécela? Non. Eu penso que xa vin en algures. É verdade. De non ser polas gafas e o colorete, case diría... Olla, a ver. Pero mira que se asemella. Mira, asemellase a ti. Tens que reconocer que ti veches boa sorte. Por qué? Por qué? Onde está a boa sorte de matar a unha persoa que se che asemella? Mira, voucho decir, levanta, levanta, suxeita, veña, ai, mamá, mira, agora vas ao cuarto que está aí ao lado, íspela e posa a súa roupa. E por que lle teño que roubar a roupa? Así, ademais de condearme a cadea perpetua, méteme no cárcere por roubo. Non teñas medo que non che van facer nada, porque a morta vai ser ti. Que? Non! Ai, eu non morro! Ademais... neste país, afortunadamente, hai leis que impiden ese tipo de prácticas. Atende. Mira, vas ao cuarto, íspela e porlle a túa roupa de pintora. Despois, habemos simular un accidente e todos pensarán que a morte estía non ela. Claro, claro. E ademais, cobrarei pensión por accidente de traballo. Vaya, eu non, porque vou estar morta. Pero a miña familia sí. Non sei se chamales para dicirles que vou morrer, Marilo? Non. Eu non morro, non penso darlles ese gusto. Non morro. Moi ben, si preferes a cadea perpetua, anda, veña. Axúdame aquí ca morta e bota cunha man. Colla. Outra cousa, no cuarto hai escuma para o pelo, terás que despeiteala a ela e ti. Peitearme. Otilia, onde estás? Aquí. Onde estás, Otilia? Sigo no meu sitio. Ai, loca! Ai, pero se me dixeches que che botas unha man. Veña, ven aquí, axuda. Vamos, pabila. Ai, Mellor non me axudes, que xa me apaño eu soa. Estaba dicindo que no cuarto hai escuma para o pelo. Pon as gafas. Terás que despeiteala a ela e ti terás peitearme. Ai, que pesado. O dos coloretes, xa chos poño eu con pincel. Veña, tira. Tiro. E non mires máis a cousa, que estou farta de aturar que cada 5 minutos teña que... Ai, non, Marilo, tranquila que non penso liar máis as cousas. Otilia, onde estás? Sigo no meu sitio. Ai, que loca. Ai, mamá, ai, Nora, ai, veña.
Hola, Caracola. Vostede é a tapiceira, non si? Sí, son. Tranquila, princesa, que non hai presa. Será hora de que don Honorio fixera algo con este mausoleo. Vaya. E Virxilia, onde vai? Cando entrou vostede non estaba aquí unha muller de aspecto conxelado? Estaba, sí. Estaba, pero despois non lle sei. Sairía un momento. Que saiu? Non digas soplagaitadas. Viría alguén a buscala. Sí, agora lembro. É unha amiga súa, a buscala. Unha amiga súa. Serían as restauradoras que se aloxan na pensión. Pero son dúas. É que ao do ollo esquerdo non lle vexo nadiña. Para as penas de vista, oculista. Para as penas de amor, alcohol. Hai que ver a obsesión que ten o don Honorio con manequín. Pois sí, cada quen ten os seus vicios. Pero, Perdoe, quen era a señora que estaba sentada aquí donde está vostede agora? A xefa da casa, a muller de don Honorio. O a moza siquiera, E vostede que o diga, que tolo me traía. Que en paz estea. Como que en paz estea? Porque ou ten moito calambre ou está fiambre. Así que xa se deixou ver a Otilia. É que verá Otilia, quen é Otilia? a miña compañeira, non a viu. Non, onde está? No baño. Ah, pobre, a verdade é que nos últimos tempos debeu pasalo mal, porque... Quen, Otilia? Non, Virxilia. Xa me fago cargo. É que verá, foi unha desgracia. Unha liberación, ata verá que dar gracias. Vaya. que tal está ben? É que nós, si podemos facer un favor, si alguén precisa unha morta na casa, buscámola con moito gusto. Eu con esta apariencia sufro moito. Eu quería, todos a queríamos dun xeito ou doutro. Eu moito, de verdade. Pero chegar a embalsamala como quería don Honorio, El quería embalsamala. por fortuna acabamos convencendo entre todos de encargar unha estatua de cera. Era de cera. Ainda así, dá un non sei que sei eu ter iso sempre por aí. Perdoe, e canto tempo hai que morreu iso que dá un non sei que sei eu tero por aí? Virxilia, hai 3 anos. Hai 3 anos que morreu Virxilia, que sei eu. Mariano, Vou, 4 mociñas preguntan por vostede. con permiso, ás veces, o prazer, as obrigas, como reprimir os impulsos do corazón. Que tal estou? Desta volta non te queixarás, Mira, mira. Sí? Estiven ben, verdade? Ai, que ben, nin que ben. Peor imposible. Pero como non te decataches de que non estaba viva? Precisamente. Decateime de seguida de que estaba morta, non é? Nin morta nin viva. Era un maniquín, unha estatua de cera. Que? Sí, era o maniquín da dona da casa que morreu vai pa 3 anos. Ah, pero hai 3 anos nós non estábamos aquí. Daquela nós non a matamos. Ai, menos mal. Ai. Pero que faz aí sentada? Non ves que tens que ir correndo a buscar o maniquín antes de que se decate o señor? Veña, e volves poñerlle a roupa. Ai, Jesús. Otilia, senta. Ai, que quedamos? Senta, non te movas. Vela aquí, ven. Tenta e menta. Van a restaurar. Ai,
Olvidáronse as cortinas. Vou correndo, agora mesmo vou. Bo día, señora. Observando a Virxilia. Pois sí, entre que tapizo e non tapizo, observo. Ele tenta e eu somento. Eu contenta, sí, pero prefiro poleo. Co seu permiso. Temos bastante presa. Onde está o colorete? E aquí, co seu permiso, é que temos bastante presa. Que pensan facer? Pois, repoñer o peiteado, así. E restaurar o colorete. E todo o demais. E o demais todo. Mesmo semella que se move. Queiron ya cá. Deixa, Dios globo. Mesmo semella que se move. Parece que vai falar en calquera momento. Con isto rematamos. Encantada de coñecela, contenta. Tamén eu menta. Eu son tenta. Mento sou eu. Pois iso, tenta, mento, tenta. Don Honorio como Virxilia. Chao. Ai ben, Don Honorio, non respires polo que máis queiras. Como que non respire? Nin polo nariz, nin polo nariz. Pero teño que respirar. Ou polo nariz, ou pola boca. Que necesidade tes de respirar? Non sexas pesada. Hai mergulladores que baixan kilómetros. Xa marcharon. Vou ver que tal quedou. Ai! Axúdame a furabolos. Non ves que se desmaiou? Pero se me dixetes que non me moves. Ai. Ai, non te movas. En que quedamos? Non te movas que volven sí. Ai, Perdón. ai, o perdón é meu. Meu Deus. Pensei que estaba viva. Desta vez foron fantásticas. Como é posible? É que lle botamos unha man. Tamén son restauradores. Home, por suposto. Son vostedes unhas artistas. Unhas grandísimas artistas. Tome. Meréceno de verdade. Fixéronme, non sabe vostede, un agasacho. Pero é demasiado. Total, solo foron 3 ou 4 pinceladas para restaurar o colorete. Agradézollo que mo colla. Non sabe vostede o favor que me fai. É demasiado. Ademais, dame vergonza. Colla, eu non mirarei. Vaya, se insiste, aceptarei os cartos. Por consellos na colocación das gafas e iluminación do colorete nunca recibín tanto. Ai, pero que eran os cartos que tiñan nesta mão? Vente tú onde vai os foron parar. Lora, sin vergonza, devolve os cartos ou doche unha lavazada. Dai os teus, estes quedan onde están. Que che dou, Que fai? Que ocorre? Co pincel. Sin o pincel. Nada. Aquí pelexando con un moscón que rondaba a nariz de Virxilia. Pero parece que xa marchou. Parece que anda por aí que... Sí. Vela, aí está. Ai! Perdoe, era unha mancha. Pensei que o era. E vin que atopou os meus cartos. Pois vou guardar o diñeiro. Pero que está facendo? Vostede verá. O diñeiro da casa sempre o guardaba ela. E eu ainda sigo con ese costume. Ademais de estar máis seguro. A ninguén se lle ocurriría buscalo precisamente aquí. No, si seguro sí que parece. Mais que levalo a un banco. Bueno, son as dúas. Son horas de lle poñer a inyección. A inxección? A inxección de que? Pos insectos. Vostede verá. Os insectos arremeten contra a cera. E hai que aplicar unha insecticida especial para que non destruyan o maniquí. Moi ben. Xa sabe, pobre Virxilia. Pois nada, ala, a poñerlle a inyección. Con permiso de vostede, vou buscar a xiringa. Veña. Ai, eu marcho,
Pensa, muller, pensa. Non será para tanto, total por unha inxección de nada. Queres perder estes agasallos divinos? Pensa na sorte que temos na man. A sorte teño eu, pero non quero ter outra cousa noutro sitio. Adeus! Sentadito, vamos. Boas. É vostede unha das tapiceiras, non? Si. Non? Si. Eu son Dania. Marilo. Sonia. Sonia, Dania, Marilo. Xa nos conocemos, vivimos aquí, na pensión. Marilo. Diante de tres belezas abarallantes, eu son como don Juan Galante. Que digo eu que a súa compañeira non saia do baño, que non vai a ser que se fixese dano. A esa único que lle fai dano é traballar. Hoxe Virxinia está esplenda. É que lle dimos un retoque. Mismo parece que está... Pero non está. Ai, Que? Sigues a pensar nela, non é? Pois non é máis que un moneco. Mira, un manequín de cera. deixádea. Vamos. Non quero que vos acheguedes a ela. Xa vos lo teño dito. Fora daqui. Co seu permiso. Con tristura marcho aínda sendo ben macho. Venga logo, sí. Vostede non marche. Faga un favor, que me botan a man. Pensei que... Hai que poñerlle a inyección. Se pasa da hora é un problema. Un gran problema. Pero, que fai? Bueno, poñerei ya aí. Pa que lle digo a volta? Pois non. A colocala. Pero a vostede que lle pasa? Perdón. Ten toda a razón. Xa son horas de xantar. Quédense connosco. Vou preparando algo correndo. Ai, que mañaciña. Mi madre. ¡Qué susto! ¡Qué susto, mi madre, qué susto! ¿Es tarde? ¿Por qué me miras de ese? Estás anoxado? Pero se fuches tú quen dixo que non había que botalo todo a perder por unha inxección de nada. Vaya, perdoa, Marilo, estás xerada. Marilo, ai, tivo que ser esa inxección. Que levaría esa inxección? Tuvo que ser esa inxección, seguro. Pero que levaría, Dios mío, que levaría esa inxección? Ai, mamá. Esa inxección. O maniquín resucitou. Esa inxección iba destinada a min. Por pouco a min. Foi vostede que me levou ao cuarto e que me puxo estas roupas. Sí, é que eu quería que non me faga dano. Non, si lle debo a vida. Se non fora por vostede, eu seguiría aí na butaca embalsamada. Embalsamado? E para que quería? Non estaba vostede fianza? Non, eu estaba embalsamada por culpa. Fun víctima dos ciúmes de meu home, que por culpa do Mariano embalsamoume. Embalsamada por culpa de Mariano? O señor do pano? O señor que fala en verso? Ai, e que versos, unhos versos que fan tolear. O meu home decatouse, finxiu un accidente e fíxome pasar por morta, para terme toda pa ele. E para que quería ele unha muller embalsamada? Ai, vostede non coñece o Honorio. Dese xeito, me retiña os domingos mentras escoitaba o fútbol. Falábame das súas cousas. Ele, sin que eu lle pudera decir nada, nin levarlle a contraria. Me home, é un monstro. Túvome 3 anos embalsamada.
E Mariló, aí vai ter que estar así 3 anos. Non, esa inxección ten un tempo limitado. Se non se pon outra, os efectos desaparecen. Que facemos agora? Mellor ven o seu home e pon inxeccións a discreción. Oi, faremos outro maniquí. Ah, claro, para despistar, non si? Mariló, vamos, Mariló, veña. Vostede poñer isto. E eu despois axúdoa a maquillala e demais. Mire, como é que ten vostede tantas chaquetas iguais? Meu home, sempre me regalaba as mesmas cousas. Polo Nadal, xaquetas. Polo cumpleanos, perfumes. Nin se decataba. Que encanto. Ai, o colorete. Sí. Aí va. Vale, poño as gafas, non se preocupe. Así. É que non lle entran ben as gafas. Colorete. Ajá, ahora entraron. ¡Achis! ¡Saúde! Gracias, pero non fun eu, foi ela. Imposible. Mire. ¡Achis! ¡Ah! É posible que dese vostede co antídoto para a inxección embalsamadora. Achis! Saúde! Está despertando. Ánimo, xefa, vamos! Escoito pasos, escóndanse. Eu creo que é Mariano. Cada unha... Ai, o Honorio. É Honorio. Cada unha escóndanse nun sitio. Creo que se asustar. Escóndanse. Nadia, leva. Onde vai Virxilia? A inyección non lle foi suficiente. Algo raro notei. Cucu, cariñín, aí estás aí. Non estou aquí. Pero, desapareceu. Onde vai? Estou aquí, pero non me quero poñer esa Virxilia, por favor, que é polo teu ben. Sí, polo meu ben. Por onde entraches? Se vou dicir. Pero, Virxilia, por favor, escoítame. Ai, Mira como escoito. Virxilia, que me está movendo todo. Que tes a culpa. Ai, As inxeccións que me puñas non eran nada comparado co teu desprezo. É que eu solo era unha escrava para ti. Pero se rematou, xa me mataches. Eu non son Virxilia, somos de un espírito. Virxilia, por favor. Pois sí, querido. Ai. Sí. E agora xa podes dicir que és viúvo de verdade. Terás que vivir de tristes recordos. Oh, sí. Perdóname, Virxilia. Demasiado! Ai, unha, dúas, tres, Virxilia. Ai, A ver, Maio, a cada quen lle chega a hora de ser embalsamado. Como que se inyectou el mesmo. Ahora serei eu quen poña as normas. Pero
A restauración fuésenos a man. Quietos, paraos, todos afastaos, aínda que tres parecen Virxinia que resplandece. Querido Mariano, chulapón, contigo quero quedar, porque te quero. E porque sei que estás namorado. O meu corazón ruxe como un león. Bueno, parece que o traballo rematou e a obra chegou ao seu fin. E eu non sei se cobraremos, pero desde logo esta chaqueta non a saco.